A Praza do Obradoiro converteuse hoxe no escenario das actuacións musicais de tres das formacións de jazz máis destacadas da nosa comunidade. Ave Rábade Trío foi o encargado de inaugurar esta iniciativa coa que se buscaba recadar fondos para a ONG Músicos Mundi. Que tal, como están? Esta é unha das imaxes deste martes 19 de xuño, pero temos máis titulares e comezamos. Concello e Cogami colaborarán na posta en marcha dun innovador proxecto europeo. Do que se trata é de crear un servizo de préstamo de produtos de apoio de segunda man, como cadeiras de rodas, muletas ou andadores para persoas con discapacidade ou en situación de dependencia. A Concelleira de Medio Ambiente presentou esta mañá o proxecto que realizaron dende esta área coa colaboración do Instituto Xelmirezún. Trátase dunha proposta na que os estudantes da ESO teñen que facerse cargo das zonas verdes do centro, fomentando así o coidado do medio ambiente. O orzamento do Concello para o 2012 aprobarase previsiblemente nun pleno extraordinario o vindeiro venres. Así quedou establecido hoxe no transcurso da comisión informativa na que se presentaron as contas á oposición. Pese aos votos en contra do PSOE e o BNG, o orzamento mantense tal e como se presentou cuns ingresos previstos de 92 millóns de euros e uns gastos de 89 millóns. O PSOE e o BNG de Santiago votaron hoxe en contra dos orzamentos do Concello na comisión informativa que se convocou para esta mañá. Pese a isto, os votos a favor do grupo de goberno dan luz verde ás contas, que se aprobarán inicialmente o vindeiro venres nun pleno extraordinario. Deste xeito, as cifras non varían respecto do presentado hai uns días. O Concello manexará unha previsión de ingresos de 92 millóns de euros e só gastará 89, deixando un superávit de case 3 millóns de euros. Por primera vez en la historia del Concello se aprueba con un superávit por encima del que tenía que haberse aprobado y en este sentido eso nos garantiza que de alguna manera el gasto esté más controlado, el presupuesto esté más controlado y que de alguna manera pues, las cifras en la liquidación del año 2012 arrojen resultados positivos como así debería de ser, ¿no? A Concelleira de Facenda explicou que as concellerías que máis incrementaron as súas partidas son as de barrios e medio rural, comercio cunha suba do 7% e benestar social. Bienestar social experimenta unha gran subida, un 12,05%, dentro del compromiso adquirido por el Ayuntamiento de prestar servicios a los sectores máis desfavorecidos en estos momentos. Que consideramos que a mellor política social é o emprego e aí temos que poñer todos os nosos esforzos en conseguir que todas aquelas persoas que se encontran agora mesmo nunha situación de desemprego pois atopen un traballo co que poder, bueno, pois ter uns ingresos mensuais que impidan xa de algún xeito que teñan que acudir aos servicios sociais. Pero cando eso non se produce, cando nos encontramos nunha situación que estas persoas desempregadas xa están nuns límites pois que precisan dunha axuda extraordinaria, pois temos que ter tamén uns orzamentos axeitados para poder atender a todas esas persoas que se encontran nesa situación. Os orzamentos no eido de benestar social destinaránse, sobre todo, a axudas directas para persoas en risco de exclusión social e subvencións a entidades de carácter social. Nesta mesma liña, o Concello comprometeuse hoxe a apoiar a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade na posta en marcha dun innovador programa de préstamo de produtos como muletas ou cadeiras de rodas. A Concelleira de Familia e Benestar Social e o responsable de Cogami asinaron hoxe un convenio para colaborar nun innovador proxecto europeo. Do que se trata é de poñer en marcha un servizo de préstamo de produtos de apoio de segunda man, como cadeiras de rodas, muletas ou andadores para persoas con algunha discapacidade ou en situación de dependencia. Hai moitas axudas técnicas que se prescriben e que despois quedan abandonadas por aí polas casas porque pois, a maioría das veces as persoas non saben onde deixalas nin que facer con elas. Nós que tratamos pois, de recopilar esas axudas técnicas que quedan en desuso, vale? E poñelas, optimizalas, poñelas no seu funcionamento adecuado, xa que non estuvesen para que? Para facer un banco, vale? De axudas técnicas e poñelas a disposición daquelas persoas maiores ou con discapacidade que teñen un grado ou outro de dependencia e que non teñen os recursos económicos para poder adquirir esa axuda técnica.
A través deste convenio, o Concello de Santiago comprométese a apoiar o proxecto colaborando na realización dun estudio de viabilidade e na difusión do proxecto entre os usuarios potenciais e tamén os profesionais do eido sociosanitario. Todos os proxectos e todas as iniciativas que Cogami nos ven presentando intentamos sempre poder axudar, poder botar unha man, porque somos conscientes de que, bueno, aínda que non lle resolvamos todo, si queremos poñer o noso granito de arena e queremos facilitarlle a vida ás persoas que están en situación de discapacidade. A colaboración está enmarcada nun proxecto europeo do programa Progress que se desenvolve en Portugal, Francia e España e que está cofinanciado polo Fondo Social Europeo. Nunha segunda fase, unha vez analizadas as necesidades, pretende poñer en marcha un taller que se encargará de almacenar, reparar e prestar produtos de apoio de segunda man. Máis cousas porque a Concellería de Economía inaugurou esta mañá a primeira xornada Getting Contacts de Santiago, unha iniciativa que ten como obxectivo dinamizar a economía dun xeito rápido e sinxelo. Os interesados manteñen preto de 15 entrevistas ao longo da mañá e a través deses encontros de 10 minutos poden realizar os seus contactos efectivos. O Hotel Pazo do Carme acolleu esta mañá a primeira edición do Getting Contacts, un encontro networking no que participaron preto de 150 empresas de toda Galicia, de todos os sectores, da industria, do comercio, da distribución e das novas tecnoloxías, todo co fin de crear negocio. El objetivo es dinamizar la economía en unos momentos muy complicados y realmente lo conseguimos porque un empresario, cuando sale a su despacho necesita desplazamientos, son costes y aquí puede desarrollar entre 15 y 20 entrevistas cómodamente en una mañana, conociendo a todos los participantes, teniendo un listado de qué empresas hay, a qué se dedican, su actividad, todo esto. Entonces es muy cómodo para cualquier empresario. Unha iniciativa que chega a Santiago grazas ao Concello da cidade, que nos teñen moi claro que na actualidade é moi importante coñecer o contido e o funcionamento doutras empresas. O que se trata, en definitiva, é de facer que esa actividade comercial económica na cidade, facilitar o máximo o emprendemento na cidade e, por suposto, en Galicia. Cada empresa ou emprendedor tiña unha media de 10 minutos para realizar entrevistas con outros compañeiros, un método rápido e sinxelo de coñecer outras iniciativas. Pero la verdad es que estamos alucinadas porque creemos que es rápido, creemos que es directo, hemos conocido a un montón de gente en muy poquito tiempo, nos activa a estar lanzando nuestro mensaje de una manera mucho más positiva y más eficaz, o sea que para nosotros está siendo un placer y un gustazo, vamos, sí. Unha mañá productiva para estas empresas que, segundo a media, saen deste Getting Contacts con 5 ou 6 contactos efectivos. O Instituto Xelmirezún presentou esta mañá un novo proxecto interdisciplinar no que tamén colabora o Concello de Santiago. O obxectivo é que os rapaces da ESO participen no cuidado dos xardíns do Instituto e tamén dunha pequena horta realizada por eles mesmos. A concelleira de Medio Ambiente visitou esta mañá o Instituto Xelmirezún co fin de presentar un proxecto interdisciplinar que o Concello ten con este centro educativo de Santiago. O obxectivo é que os rapaces da ESO colaboren no cuidado dos xardíns do Instituto e tamén dunha pequena horta realizada por eles mesmos. Dende o Concello pois colaboramos aportando materia prima, non, para estas zonas verdes e bueno, tamén pois en todo o asesoramento que se nos solicita. Nos consideramos que é unha actividade moi importante de cara aos rapaces, xa que os achega pois a parte do cultivo de todo tipo de pois hortalizas e demais, tamén o cuidado das zonas verdes, que é moi importante a día de hoxe. Dende o Instituto destacaron esta mañá que esta actividade leva moitos anos implantada no Xelmirezún e ademais agradeceron a colaboración do Concello, xa que dende o centro poñen a idea, pero dende o goberno local poñen a materia prima. Agora o único que estamos facendo é continuando con esa liña, que consiste en facer que o noso alumnado aprenda a cuidar e a respeitar o medio ambiente, a descubrir para moitos deles o que é a natureza e a necesidade de que o ser humano se preocupe e o defenda, non? Defenda ese medio ambiente. E os protagonistas, que son os estudantes da ESO, fan, como eles mesmos din,
o que poden. Bueno, pues, ¿cómo se puede? Como la vida está. Se hace lo que se puede, echando con las cosas a cuestas, estudiando a la vez, e así é a vida. E hai outros que, pola súa banda, afirman que non traballaron moito. Bueno, eu non fui a que máis traballei, eu, bueno, fago así as pequenas cousas, pero eu non traballo moito. Unha iniciativa que foi piloto no Instituto Xelmírez Zun e que se repetirá o vindeiro ano. Ademais, a concelleira de Medio Ambiente, María Castelao, dixo esta mañá que se os centros o desesan, se poderán ampliar a outros institutos da cidade. E hoxe a música foi a protagonista na Praza do Obradoiro. Durante toda a xornada, 3 formacións de jazz da nosa comunidade actuaron neste emblemático espazo para festexar o Día Europeo da Música que se celebra o xoves. O primeiro en actuar foi Ave Rábade. Ave Rábade Trío encabezou o cartel 1906 en Santiago. A iniciativa, organizada pola empresa galega Hijos de Rivera, pretende sacar a música ás rúas adiantándose ao Día Europeo da Música que se celebra o xoves. O obxectivo desta iniciativa é recaudar fondos para a ONG Músicos Mundi, que se ocupa de proporcionar instrumentos ás persoas con menos recursos a través dun banco. Para la causa es genial, o sea, nos parece que está muy bien porque todos cuando hemos empezado a tocar hemos visto las dificultades que muchas veces entraña pues tener un instrumento, ¿no? Entonces creo que está muy bien que gente que tiene unas condiciones más difíciles o el acceso mucho más complicado que tenga esta oportunidad de contar con unos, ¿no? A formación que lidera o pianista compostelán Ave Rábade foi a encargada de inaugurar esta xornada que se desenvolveu ao longo de todo o día na Praza do Obradoiro. Pola tarde foi o turno para The Last Minute e AID. Pois coñecemos xa a nosa axenda cultural para mañá xoves. A Concellería de Cultura ofrécelles a Axenda Cultural. As asociacións A Xuntanza, Amarante e Verdegaia en Santiago organizan a terceira sesión do ciclo de cine Coñecer para Cambiar, que teñen como obxectivo abrir a cidadanía os diferentes problemas sociais e ambientais. Desta volta, ás 8:30, proxectarase o documental Medicamentos, un dereito secuestrado. E continúa o ciclo musical da Escola de Altos Estudos Musicais. Desta volta, o mércores ás 8:30, actuará na Igrexa da Universidade o quinteto de cordas e o cuarteto de cordas da escola. E o Teatro Principal acolle unha nova sesión do Retrato de Dorian Gray, unha produción da Compañía Internacional de Teatro Arte Libre, baseada na coñecida obra de Oscar Wilde. A Concellería de Cultura ofrécelles a Axenda Cultural. E a previsión meteorolóxica fala dun empeoramento do tempo. O mércores volve a inestabilidade atmosférica con ceos anubrados e chuvias na segunda metade do día. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento será frouxo de dirección variable. E o xoves mellora a situación con ceos que alternarán nubes e claros e temperaturas máximas que rondarán os 20 graus. O vento soprará frouxo do oeste. A selección española de fútbol conseguiu pasar a cuartos de final da Eurocopa tras vencer onte a Croacia por 1-0. Nos rematamos con algunhas das imaxes que recollemos na Praza Roxa, onde se instalou unha pantalla xigante para seguir o encontro. Pasen moi boa noite, recorden que mañá voltamos ás 8:30 con máis información local. En la vida, las cosas bonitas hay que vivirlas dos veces. ¿Queréis otra? ¿Queréis otra? ¡Vamos a por otra! Llévate 2 gafas de marca con cristales incluidos y paga una. Solo en Opticalia. No hay dos sin tres, no hay dos sin tres.
Miro para el cielo, me mira la gente, para ellos yo soy diferente. Los gritos rebotan, las luces de frente, la pelota me grita, te toca, las piernas me ruegan que no, pero el alma me ordena que sí. La vida es así, y si voy a morir, moriré de primero, sabiendo que soy un guerrero. Mis padres me dieron la raza y la vida, ¿qué pasa? No pienso perder en mi casa, yo corro adelante, cronómetro corre de 90 a 0. No importa, yo sé lo que quiero, persigo el balón con las manos en el corazón y asustado me mira el portero, las manos al sol y mi piel un impacto certero. No es mi culpa que yo juegue más. 4, 5, 6. No es mi culpa porque así nací. En la vida, las cosas bonitas hay que vivirlas 2 veces. ¿Queréis otra? ¿Queréis otra? ¡Vamos a por otra! Llévate 2 gafas de marca con cristales incluidos y paga una. Solo en Opticalia.